amado cando me falas, a tarde faz relucir, ven a noite cando te calas, e outra vez vou dormir. Victoria Otero foi decana da Facultade de Matemáticas e actualmente ocupa a presidencia da Comisión Profesional da Real Sociedade Matemática Española. Para Otero, o galego é a súa nenez en Monterroso e unha lingua perfectamente válida para desenvolver calquera ciencia. É a lingua do meu pobo, é a miña lingua da nenez do meu pobo de Monterroso, a lingua de unha parte da miña familia e de moitos dos meus amigos, por tanto é a miña lingua. Desde un plano máis xeral, é a fala de identidade de Galicia, é a base da cultura do noso pobo e, por tanto, aí temos que ser moi cuidadosos e cuidala con moito esmero. Sobre todo, o galego é para min a lingua máis fermosa. É o vehículo esencial no meu ámbito. A Universidade ten o galego como lingua oficial e eu é a que emprego prioritariamente na miña docencia, nas miñas conferencias, nas miñas charlas divulgativas que vou dando por aí e que me permite facer chegar ao meu traballo e a importancia das matemáticas pois á sociedade galega. Considero ademais que calquera lingua pode ser desenvolvida en lingua, calquera ciencia pode ser desenvolvida en lingua galega. No ámbito de investigación matemática, o idioma prioritario é o inglés, pero o galego que me permite pois é non solamente interaccionar cos meus colegas de aquí galegos, sino tamén pois a unha comunidade matemática moi importante como é a portuguesa e a brasileña. Que se convirta en unha lingua chea de vida, falada, escrita, empregada de forma natural, con normalidade e, sobre todo, con moito orgullo. E gustaríame que non houbera ninguna limitación para a súa fala, nin para a súa utilización en calquera ámbito. E xa de poñernos, pois gustaríame que a lingua galega e a matemática galega, pois os éxitos de ambas foran unidos.